A poucas semanas, os astrónomos prevían que o 3/Atlas, noso terceiro visitante interestelar registrado, pasaría de forma discreta perto de Marte, apenas piscando no ceu. Mas o impensável ocorreu. En meras 48 horas, ese corpo celeste explodiu en actividade, brilando 6 veces máis do que cualquier modelo cometario había previsto, e formando unha nubén verde carregada de dióxido de carbono con metade da largura do Sol. Agora, os telescopios terrestres están impotentes en cuanto o Atlas avanca en direcao a Marte a base 70 km por segundo, escapando de nosa visao ao se perder no brilo solar. Por que ese suposto viajante alienígena está violando todas as normas? Será que ele está desvendando física inédita ou ocultando algo ben máis misterioso? Que enigma estáse revelando próximo a Marte? E será que alguén na Terra conseguirá decifralo a tempo? O 3/Atlas se encontra actualmente a cerca de 2 unidades astronómicas do Sol, o dobro da distancia que separa a Terra de nosa estrela, ou seja, quase 300 miloes de km de distancia. Neste instante, ele se desloca para dentro a unha impresionante velocidade de 58 km por segundo. Esa rapidez é de difícil comprehensao. É máis que o dobro da velocidade de cualquier planeta no sistema solar. Mercurio, o máis veloz, orbita a menos de 48 km por segundo. O 3/Atlas atravesaría a distancia da Terra a Lua en pouco máis de unha hora, unha viaxem que demandou 3 días dos astronautas da Apolo. Ao se aproximar do perihelio no fin de outubro, súa velocidade subirá aínda máis, atingindo quase 68 km por segundo, o limite que desafía os padroes para objetos naturais no interior do sistema solar. Para comparar, a sonda Parker solar, o artefato humano máis rápido, alcancará cerca de 200 km por segundo no futuro, mas só após anos de asistencias gravitacionais e planejamento meticuloso. O 3/Atlas atinge esa velocidade simplesmente caindo, atraído pela gravidade solar en unha órbita hiperbólica. Na escala de magnitudes astronómicas, o 3/Atlas chegou a Magnet 12. Ese valor, embora técnico, ten implicacoes concretas. As estrelas máis fracas visíveis a olo no estao por volta da Magnet 6. Cada incremento na escala representa unha variacao notável. Unha diferenza de 5 magnitudes equivale a unha mudanza de 100 veces na luminosidade. O salto de Magnet 16 para 12, observado no 3/Atlas, significa un aumento de cerca de 40 veces no brilo. Aínda así, nesa intensidade, o cometa continua invisível sen auxilio. Somente como telescopio de tamano medio e ceus limpos e escuros os astrónomos amadores logran avistalo. Para a maioría, trátase de unha mancha espectral, mal diferenciada do ruído de fundo. O fulgor do cometa vai alén da mera óptica. Ele indica a vasta cuantidade de luz solar espalada por súa coma expansao. O núcleo do 3/Atlas permanece oculto, envolto en unha densa camada de gas e poeira. As estimativas de seu tamano varian de compacto 0,3 km a máis considerável 5,6 km de diámetro. A coma, o envoltorio luminoso ao redor do núcleo, se estendeu a quase metade do diámetro do Sol. Iso nao é mero truque visual. A coma constitúe unha estrutura física real, con centenas de milares de kilómetros de extensao, composta por gelo e poeira vaporizados pelo calor solar. Ela reflete e dispersa a luz solar en unha escala incomún para esa distancia do Sol, destacando o 3/Atlas como unha anomalía entre os cometas. Cálculos de trayectoria confirman que o 3/Atlas segue unha rota hiperbólica. El nao está preso ao Sol. Trátase de unha pasaje única pelo sistema solar, sen retorno. Súa aproximación máis próxima da Terra nao será inferior a 1,8 unidades astronómicas, eliminando cualquier risco de colisao ou detritos. A presa reside na chance efémera de estudar o visitante interestelar en cuanto ele cruza noso sistema, prestes a asumir no ofuscamento solar. Toda métrica, distancia, velocidade, brilo, posiciona o 3/Atlas ben alén dos padroes comuns de objetos do sistema solar. Os dados desafían comparacoes simples. Como unha pasaxen por Marte a frente, eses elementos estabelecen a base factual, firmando a narrativa en informacoes sólidas e incontestáveis.
Poucas horas após o pico de Brilo, o Banco de Dados de Observacoes de Cometas, o COPS, se encheu de alertas. Astrónomos amadores na Australia registraran as primeiras medicoes sinalizadas, detectando aumento de 6 veces na emissão de luz en apenas 2 noites. Sería iso surto genuíno ou efeito de dispersao fotométrica en 3 de outubro? O 3/Atlas pasa raspando por Marte a cerca de 30 miloes de km. Perto en termos cósmicos, más ainda fora de cualquier zona de perigo para o planeta vermelo ou súas ondas. A traxectoria do cometa é inexorablemente de saída, marcada por unha excentricidade superior a Ese número, por máis simples que pareca, indica que o objeto está libre. Forasteiro interestelar realizando unha única e irreversible travesía pelo sistema solar antes de se perder no veicio interestelar. Para a Terra, a aproximacao máis próxima ja pasou, sen chegar abaixo de 1,8 unidades astronómicas. Na práctica, iso supera 270 miloes de km, quase o dobro da distancia ao Sol. Sen detritos, sen ameaca de impacto, sen chuvas de meteoros. O único risco é perder a oportunidade de coletar dados en cuanto a janela permanece aberta. Mas esa janela se fecha rápidamente. A medida que o 3/Atlas avanca para dentro, a configuracao de súa rota prejudica aos observadores baseados no solo. O ángulo entre o cometa e o Sol, chamado de elongacao solar a elongacao solar, que diminúa cada día, chegará ao punto crítico. No día 21 de outubro, ese ángulo cairá abaixo de 30 grados, marcando o límite decisivo. A partir de aí, até os telescopios máis sofisticados enfrentará dificultades para detectar o brilo tenue do cometa en medio ao intenso clarao do ceo noturno. Para a maioría dos astrónomos amadores, a oportunidade práctica de observacao se encerra no inicio de outubro, precisamente cuando o cometa se aproximar máis de Marte. O cronograma non perdoa. O perihelio ocorrerá en 29 ou 30 de outubro, momento en que o 3/Atlas pasará a unha distancia de 1,36 a 1,4 unidades astronómicas do Sol. Nese instante, súa velocidade atingirá o pico de cerca de 68 km por segundo, e súa actividade debe alcancar o ápice. No entanto, da perspectiva terrestre, o cometa ficará oculto pelo ofuscante brilo solar, invisível inclusive para os maiores observatorios. Ese período de escuridao, que se estende do inicio de outubro ao comeco de novembro, implica que a fase máis intensa da evolucao do cometa se desenrolará fora do alcance directo dos solos humanos. Tudo iso é previsto por medio de modelagens orbitais, que acompanan cada detal da traxectoria do cometa con base en centenas de observacoes. Os dados sao precisos e inquestionáveis. O 3/Atlas non retornará. Súa órbita hiperbólica asegura que cuaisquer enigmas non resolvidos nas próximas semanas ficarao sen solucao por Heracoes. A presa é genuína, mas non se trata de risco. E sobre a oportunidade rara de observar o objeto proveniente de outro sistema estelar en cuanto ele interi con noso Sol e planetas, antes de partir para sempre. A única forma de prolongar esa visao agora é transferir a perseguicao para as sondas ja en órbita ao redor de Marte. Cada unha equipada con seu conjunto de instrumentos e coma chance de registrar parte dese encontro efémero. A corrida por Informacoes comecou así que o 3/Atlas desviou de súa rota prevista. Agendadores de observatorios pelo mundo todo se viran en unha disputa contra o tempo e contra o Sol. Como a curva de brilo do cometa subindo de forma acentuada, instalacoes principais accionaran protocolos de observacao prioritaria de emergencia. O telescopio espacial Hubble, ja superlotado, reservou slot urgente para imagens, capturando frames en ultravioleta e óptico en cuanto a coma se expandía. Cada exposicao do HST precisou equilibrar o perigo de saturacao coma demanda por detals, comas equipes de instrumentos ajustando calibracoes en tempo real para acompanar o rápido aumento de luminosidade do cometa. Logo enseguida, o telescopio espacial James Webb garantiu unha janela rara, aprobada por comité, para espectroscopia en infravermelo medio. En 6 de agosto, o instrumento NIR SPEC do JWST fixouse na coma, detectando unha proporcao incomún de dióxido de carbono para agua, cerca de 7,6, B máxima da media para cometas do sistema solar.
Esa descoberta foi alertada en tempo real para o Minor Planet Center e compartilada en canais privados do Slack, desencadeando unha serie de pedidos por máis análises espectrais. O Observatorio Yemenar Sul, baseado no Chile, foi o próximo a se adaptar, obtendo unha sequencia de imaxens ópticas en infravermelo próximo. O campo amplo e a capacidade de alternancia rápida do Yemenar permitirán que as equipes monitorasen variacoes sutis na estrutura e na sonar da coma, mesmo como a luminosidade do objeto oscilando noite a noite. Ao mesmo tempo, o SPEREX, o cartógrafo infravermelo de todo o ceo da NASA, alterou seu ritmo de barredura para capturar vislumbres breves do espectro M volucao do cometa. Embora o SPEREX non tenha sido projetado para seguimento rápido, súa cobertura ampla de comprimentos de onda ofereceu unha base única para rastrear emisoes de voláteis a medida que o cometa atravesella distancias solares variadas. Cada instalacao contribuiu con súas vantagens e limitacoes propias. O HST conseguía resolver características finas da coma, mas apenas en janelas de tempo restritas. O JWST proporcionaba sensibilidade inigualável no infravermelo, mas o agendamento era apertado como outros alvos de alta prioridade na fila para o mesmo período. A posicao terrestre do Yemenar era restringida por condicoes climáticas e pela elongacao solar decrescente do cometa. Coordenar eses recursos demandou unha sincronía máis típica de exercicios de defensa planetaria do que de trabalos rotineiros con cometas. Directores de observatorios lidaban con solicitacoes de equipes científicas rivais, en cuanto pipelines de dados procesellan e distribuían frames brutos durante a noite. Fios do Slack se encherán de discusoes sobre escolas de filtros e duracoes de exposicao, pois cada observacao precisaba ser crucial. O ar de urgencia se intensificou como a blackout se aproximando. Unha vez que o cometa entrase no clarao solar, os telescopios baseados na Terra ficarían cegos por semanas. Os últimos conjuntos de dados utilizáveis, imaxens ultravioleta do HST, espectros de dióxido de carbono do JWST, instantáneos coloridos do Yemenar, funcionarían como o registro final da visao terrestre. Como a transferencia para as orbitadoras de Marte se avicinando, a campana terrestre se transformou en teste de coordenacao global, extraendo cada medicao posível de algo que desaparecía. Marte se torna o melor observatorio do sistema solar cando os telescopios da Terra sao ofuscados pelo Sol. As sondas en órbita ao redor do planeta vermelo de repente receben a missao de rastrear o cometa que nao facía parte de nenun plano inicial. Cada espaconave oferece conjunto especializado de ferramentas, e equipes de engeneiros e cientistas se apresan para se adaptar, reprogramando instrumentos e negociando slats preciosos de observacao. O JRISE, o sistema de alta resolucao o experimento científico de imageamento da NASA no Mars Reconnaissance Orbiter, conocido como JRISE, destácase pela capacidade de distinguir objetos do tamano de unha mesa a partir da órbita. Con resolucao de 0,3 metros por píxel, o JRISE podería, en tese, detectar o núcleo de 3/diagonal Atlas, desde que o brilo de fundo e a geometría de rastreamento sexan favoráveis. No entanto, acompanar o cometa que se desloca a 58 km por segundo, a miloes de kilómetros de distancia, testa os límites tanto do hardware cuanto do software. Equipes da Universidade do Arizona e do JPL realizan simulacoes, ajustan tempos de exposicao e competen por janelas de observacao. O perigo vai alén de simplesmente perder o cometa, a risco de superexposicao da cámara ou danos aos píxeles caso o Sol entre no campo de visao. A Mars Express da ESA, en órbita desde 2003, conta coma cámara estéreo de alta resolucao, ou HRSC. Esa ferramenta brila en capturas de campo amplo con múltiplos ángulos, perfeita para registrar a extensao completa da coma e da cauda de cometa. Seus filtros de sonar auxilian na distincao entre poeira e gas, ao paso que pares estéreo poden desvendar estruturas tridimensionais sutis na nube expansao. A equipe de operacoes da HRSC, na alemana, sincroniza con astrónomos baseados en solo para cronometrar exposicoes cuando 3/diagonal Atlas se aproxima máis do plano orbital de Marte. O Trace Gas Orbiter, ou TGO, da missao ExoMars transporta o CASIS, sistema de imageamento colorido e estéreo de superficie, além do NOMAD, conjunto de espectrómetros projetado para identificar gases atmosféricos fracos. O CASIS, destinado a geología marciana, pode ser redireccionado para fotografar a coma do cometa en diversas bandas de sonar.
Sua rapidez en capturas permite monitorar variacoes de brillo e forma durante único sobrevoo. O nomade ajustado para detectar gases traco como CO2, H2O e orgánicos raros. Ao apontar seus espectrómetros para 3/Atlas, os cientistas buscan validar os níveis elevados de CO2 inicialmente indicados pelo JWST e explorar asinaturas químicas inéditas en cometas do sistema solar. A missao MAVEN da NASA contribuí como unha visao distinta, por medio de seu espectrógrafo ultravioleta de imageamento. Ele sintoniza emissao de oxígeno e carbono atómicos, en cuanto instrumentos de plasma avaliama interacao do vento solar como fluxo do cometa. Os dados do MAVEN podem esclarecer se o brillo verde dá como resulta de oxígeno atómico ou mecanismos máis complexos. Súa órbita, pensada para sondar a atmósfera superior de Marte, posiciona-o idealmente para registrar a pasaxem do cometa sob varios ángulos. Centros de operacoes de misoes no SEUA e na Europa realizan reunións de emergencia, avaliando os perigos de desviar instrumentos da ciencia rotineira en Marte. Cada slab de observacao envolve negociacoes entre engeneiros, investigadores principais e gerentes de proxecto. Os protocolos de seguranza sao rigorosos. Cámeras deben fugir da luz solar direta. Espectrómetros demandan calibracao precisa, e modelos de risco de poeira precisan ser verificados. En ocasiones, actualizacoes de software sao enviadas no último instante para activar modos de rastreamento inéditos ou contornar limites de seguranza padrao. Nenun orbitador isolado consegue registrar toda a narrativa de 3/Atlas. En conjunto, esa flota internacional configura observatorio virtual, unindo imagens, espectroscopia e medicoes de plasma a través de órbitas e fusos horarios. A creatividade reside nao so no equipamento, mas na coordenacao veloz de equipes que, até pouco, ignoraban a existencia dese cometa. En cuanto a perspectiva da Terra se desvanece, o deber de desvendar visitante interestelar recaí sobre eses solos robóticos en Marte. Cada pronto para coletar informacoes que poden redefinir noso conocimiento sobre cometas e a composica o química de corpos vindos de fora do sistema solar. A sonarna coma de cometa funciona como unha impresa o digital química, moldada pela luz solar e pelos gelos voláteis que evaporan de seu núcleo. En setembro, 3/Atlas surpreendeu os astrónomos ao alterar súa coma de vermelo apagado para verde vibrante. Esa mudanza indicaba algo fora do común ocorrendo no interior de súa envoltoria en expansao. O tamano inmenso da coma era difícil de conceber, estendéndose por quase metade do diámetro do Sol, máis de 600.000 km de largura. Nao se trataba de ilusao fotográfica ou erro de exposicao. O brillo verde era auténtico e exigía unha justificativa. De modo tradicional, cometas verdes deben súa tonalidade ao carbono diatómico C2, que floresce nas bandas do cisne próximas a 510 nm ao ser atingido pela luz solar. Contudo, conforme espectroscopistas analizaban dados do Gemini, VLT e JWST, as linas de emissao esperadas de C2 estaban ausentes. Sen bandas do cisne, sen traco da asinatura clásica de carbono, mesmo como aumento da luminosidade da coma. En vez diso, os espectros indicaban o outro responsável. As leituras de agosto do JWST mostraran unha razao CO2 para H2O de cerca de 7,6, valor excepcional ben superior ao de cometas do sistema solar, onde a agua geralmente prevalece. Esa descoberta direccionou o foco para o oxígeno atómico, en particular a emissao prohibida o IM5. 577 angstroms. Esa lina verde surge cuando luz solar e electrons energéticos disocian moléculas de CO2 e H2O, liberando átomos de oxígeno que emiten fotons verdes ao retornar de estado metaestável. Na coma densa e rica en CO2 de 3/Atlas, o ultravioleta solar e fotoelectrons actúan como catalizadores, transformando a área en unha usina de emissao verde DOI. Experimentos laboratoriais e estudos previos de cometas respaldan ese mecanismo. O brillo esverdeado do cometa 3/Atlas surge de proceso químico raro, impulsionado pela decomposica o fotoquímica de dióxido de carbono, CO2, mas o 3/Atlas eleva iso a níveis inéditos. Mesmo a 2 unidades astronómicas do Sol, as circunstancias favorecen que ese fenómeno prevaleca,
superando o continuo de poeira dispersa e gerando o fulgor verde fantasmagórico que agora caracteriza a apariencia do cometa. Outras hipóteses foran examinadas. Grupos de cientistas investigaran fluorescencia de CO, dispersao de poeira e efeitos plasmáticos incomúns. No entanto, a ausencia de CO e o espectro de poeira inalterado tornaran esas opcoes improbáveis. A discusao evoluiu en tempo real, con pesquisadores trocando espectros brutos e roteiros de calibracao, analizando cada liberacao de dados en busca de vestigios de C2 ou outras cadeas de carbono. Aínda así, o acordose firmou un no oxígeno atómico como o principal responsável. O momento era decisivo. A fase verde iniciou exactamente cando a emisión de CO2 aumentou e o cometa ultrapasou o limite onde a radiacao ultravioleta solar pode fragmentar moléculas na coma en expansao. A doutora Lena Sato, espectroscopista principal da equipe do JWST, comparou o desafío a perseguir o M-albo en movimento como unha personalidade mutável. Cada espectro registraba o M-sistema en constante mudanza, onde reacoes químicas e principios físicos se entrelacaban en unha escala pouco observada. A falta de C2 nao representaba unha fala. Era unha indicacao de que o 3/diagonal Atlas funcionaba sob dinámicas desconocidas para cometas do sistema solar. O fulgor verde se tornou súa marca registrada, o M-sinal da química interestelar e de orixens forjadas na vercaria de outra estrela. O enigma persiste. En cuanto a como se desenvolve e sondas en órbita de Marte se preparan para novas medicoes, a caca por linas espectrais definitivas de C2 ou algo máis peculiar segue adiante. Cada observacao pode esclarecer se o 3/diagonal Atlas é apenas o M cometa levado ao extremo ou o M arauto tracendo misterios de além da vicinanza solar. A próxima indagacao envolve como esa química influencia a estrutura do cometa? É o que a cauda reversa pode desvendar sobre as forcas que modelan ese visitante extrínseco? Unha faixa voltada para o Sol corta a coma do 3/diagonal Atlas, contrariando a imagen tradicional de unha cauda de cometa. En vez de se estender para longe do Sol, esa cauda reversa se dirige directamente para L, visível tanto en imagens doble cuanto en telescopios terrestres. A explicacao común, o M efeito de projecao ao cruzar o plano orbital do cometa pela Terra, nao se aplica. A configuracao geométrica nao bate, e a durabilidade da cauda reversa por semanas suxere unha origen máis profunda. Físicos de plasma e especialistas en dinámica se concentraran nos mecanismos. O 3/diagonal Atlas é regido pelo dióxido de carbono, nao pela agua, e súa liberacao de gases é altamente irregular. A luz solar incide no núcleo en ángulo acentuado, propelindo jatos de gas e poeira, principalmente do lado voltado para o Sol. Esa actividade asimétrica impulsiona graos de poeira maiores para fora, mas de forma desigual. Os jatos máis potentes surgen onde a insolacao é máxima, estendendo unha lina de sublimacao máis para o Sol do que en cometas comuns. Graos ejetados nesa direcao sao maiores e máis lentos, resistindo a presa ao de radiacao e ao calor por períodos prolongados. O desfecho é unha cauda reversa física genuína, o M-arco de graos masivos que perduran por decenas de milares de kilómetros antes de se sublimaren por completo. Simulacoes mostran que eses graos meden pelo menos 10 microns de diámetro, pesados o suficiente para enfrentar o vento solar e manter o trajeto solar. Súa longevidade depende do tamano e da composicao. Embora o gelo de dióxido de carbono se disipe rapidamente, graos con materiais máis escuros e refractarios poden sobreviver tempo suficiente para formar a estrutura observada. O brilo da cauda reversa diminúe exponencialmente ao longo de seu eixo, alinándose ao previsto para graos degradados progresivamente pela luz solar, nao meramente dispersos no vacuo. Forcas electromagnéticas complican o cuadro. A medida que a coma se expande, tórnase o M laboratorio para interacoes plasmáticas. Graos de poeira carregados interagen como vento solar e o fluxo do cometa, gerando fluxos estreitos e picos que poden alterar a cauda reversa. Contudo, no caso do 3/diagonal Atlas, a característica principal voltada para o Sol resulta da resistencia dos graos e jatos anisotrópicos, nao de efeitos plasmáticos exóticos. A cauda iónica, moldada pelo campo magnético interplanetario, aponta para longe do Sol como o habitual, nítidamente distinta do percurso da cauda reversa. A quen conjectura causas artificiais,
como estructuras projetadas, plasma autoorganizado ou a tecnología interestelar, más os dados refutames as ideas. Todas as características se encaixan nos límites da física cometaria conecida, embora esticados ao máximo pela química singular e actividade do cometa. O doutor Rafael Ortiz, físico de plasma da campana de orbitadores de Marte, resume así: se busca evidencia do extraordinario, primeiro elimine o común. Até o momento, a cauda reversa é o suceso das mecánicas naturais. O verdadeiro exame aínda virá. En cuanto o 3/diagonal Atlas contorna o Sol e as sondas marcianas coletam informacoes, modelos de tamano de graos, anisotropia de jatos e acoplamento plasmático enfrentará o seu teste máis rigoroso. Se a cauda reversa se disipar ou fragmentar conforme previsto para graos impulsionados por dióxido de carbono, a hipótese natural se fortalece. Caso contrario, tal vez unha física inédita esteja a espreita. Após o perihelio, o 3/diagonal Atlas adentra súa etapa máis imprevisível, o dos cientistas se dividen en grupos, cada como unha perspectiva distinta sobre o que virá a seguir. Algúns prevén declinio gradual, como brilo diminuindo a medida que os gelos voláteis se esgotan e a coma se contrai, restando apenas resquicio tenue que se afastará para o espaco. Outros alertan para último surto, aumento repentino de luminosidade provocado por bolsos frescos de dióxido de carbono ou por colapso abrupto do núcleo, similar ao destino de cometas que se fragmentaran sopa presa ao solar. Unha terceira hipótese paira en todas as análises dos dinamicistas. Desintegra cao. Caso o núcleo seja tao poroso e rachado cuanto indica súa actividade imprevisível, o perihelio pode resultar en súa ruptura, espalando pedacos que elevarían temporariamente a curva de luz antes de se disiparen no veicio. A doctora Mara Valente, dinamicista de cometas que acompana o fenómeno, caracteriza as próximas semanas como teste de resistencia para todas as teorías sobre viajantes interestelares. As simulacros de seu time delinean decenas de posibilidades, cada unha ligada a indicadores precisos. Declinio suave na luminosidade suxere mera liberacao de gases. Saltos irregulares ou quedas abruptas podem indicar fragmentacao. Uma coma verde persistente após o perihelio revelaría reservas profundas de gelo rico en dióxido de carbono, en cuanto unha mudanza rápida de sonar para o vermelo ou azul podería denunciar o esgotamento desas camadas voláteis. As implicaco esvao alén do destino de único cometa. O 3/diagonal Atlas é unha sonda oriunda de outro sistema estelar, transportando química e estrutura formadas en un vercario distante. Seu comportamento desafía os límites da física cometaria, como a sobrevivencia de gelos profundos durante viaxes interestelares, as interacoes entre poeira e gas como vento solar, e se nosos modelos conseguen prever os ciclos de vida de objetos que pasan miloes de anos vagando entre estrelas. Cada resultado atenuacao, explosa ou quebra fornece dados para aprimorar os modelos de defesa planetaria, refinando a forma como monitoramos e interpretamos chegadas novas que día poderían representar unha ameaca genuína. Ideas especulativas, de sondas artificiais a plasma vivo, continuam a margen. Até o momento, nada as corrobora, mas o método científico exige cautela. Toda anomalía debe ser examinada frente a explicacoes naturais antes de recorrer ao extraordinario. O sobrevoo de Marte e a janela do perihelio forman laboratorio incomún, onde previsões teóricas poden ser confrontadas como correncias reais e onde os límites entre o conocido e o viável xa postos a proba en tempo real. Marcos cruciais já están destacados nas agendas. Lancamentos de dados do orbitador de Marte no inicio de outubro, perihelio en 29 e 30 de outubro, e o retorno das observacoes baseadas na Terra en novembro. As próximas semanas determinará o quais modelos resisten e quais precisan de reformulacao. Por enquanto, a saga do 3/diagonal Atlas é experimento vivo que se desenrola en velocidade interestelar. Con cada nova medicao, surge a oportunidade de vislumbrar a física de mundos alén do noso. Mesmo como os instrumentos máis avancados, certos visitantes cósmicos de exam máis enigmas do que resolucoes.